O Club Xuventude Cambados e o Concello recuperan este ano o torneo de baloncesto do Albariño, un encontro de presentación para o equipo local que se medirá ao Illa de Arousa. É un torneo xa mítico, pero que levaba un parón de uns cuantos anos sin celebrarse, por distintos motivos, entre eles, bueno, a pandemia, pero por outros motivos tamén, deixou de celebrarse, e agora pois, o clube decide retomalo e, como non, desde o Concello non podemos facer outra cousa que non sexa apoialos. Desde logo, todo o que sexa fomentar o deporte e promocionar o baloncesto, o deporte e ao mesmo tempo a nosa vila, pois, merece todo o apoio por parte do Concello. O torneo terá lugar o sábado 8 ás 6 da tarde. A entrada é gratuita e o obxectivo do club é achegar o equipo á vila e animar a veciñanza a que se faga socia do Xuven. Bueno, lo que pretendemos es presentar al equipo, pretendemos que la gente acuda al Pombal, que la gente se enganche con el equipo, se enganche otra vez con el club. Podrán retirar allí mismo el carnet de socio ya para poder acudir al resto de partidos de la temporada. Y bueno, pues con ese afán lo hacemos, de recuperar la actividad, de recuperar la energía, de recuperar poco la alegría que nos han privado estos años entre los descensos y el COVID, ¿no? O Xuve de Cambados e o Illa de Arousa competirán este ano na Segunda División Autonómica. O encontro servirá para medir en que estado chega cada club. Va a ser un test importante, aparte de la rivalidad que pueda haber entre los municipios, y va a ser una buena piedra de toque para ver en qué punto estamos y vernos el valor y el potencial que podemos tener en la liga. Tras renovar o equipo, os obxectivos do Xuventude de Cambados pasan en primeiro lugar por asentar o club e loitar por cotas máis altas no futuro como o ascenso.